앞에 타포 rappers 쌤이야 오야 이제는 18 근데 벌써 200만 오야 I'm on the strap feel like nobody I need someone in a bit for the marbling I don't go back so I guess a Bugatti You know what I do you're the yakis a party 실이 아닌데 나는 한국에서 몇 샷 노래하다 쉽게 가묻혔어 지금 몇 샷 재미없어 전부 다 거저 이게 몇 샷 in a row can't touch my mom 난 무대 위에 성켜 chains on my mom That's all I own 끝난 줄 알아서 시야 나는 재미없는 걸 제일 못해요 왜? You cannot be fucked with this 내 앞에서만 만들어 처음에는 나 그냥 러빙처럼 I'm running 넌 내가 뜨면 너네 처음부터 ominous Guess I'm a liar 바리 지대서 on fire 왜 못하는 애들 전부 fire 없잖아 busy so fucking tired I'm making some new shit 알아봐 부시 이게 진짜 never movie 다시 저 되겠어 wanna be all of my pro 내가 만들어 feeling it How I do run around on my city I'm KR no gun but chitty Bang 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 like a big bang feel like I'm jitty Yeah 이렇게 나와 이제 올라갈 거야 난 저 위에 할 거면 제대로 해 이제 길에서 들릴 걸 내 노래 앞에 타포 rappers 쌤이야 오야 이제는 18 근데 벌써 200만 오야 I'm on the strap feel like nobody I need someone in a bit for the marbling I don't go back so I guess a Bugatti You know what I do you're the yakis a party 실이 아닌데 나는 한국에서 몇 샷 노래하다 쉽게 가묻혔어 지금 몇 샷 재미없어 전부 다 거저 이게 몇 샷 앞에 타포 rappers 쌤이야 오야 이제는 18 근데 벌써 200만 오야 I'm on the strap feel like nobody I need someone in a bit for the marbling I don't go back so I guess a Bugatti You know what I do you're the yakis a party 실이 아닌데 나는 한국에서 몇 샷 노래하다 쉽게 가묻혔어 지금 몇 샷 재미없어 전부 다 거저 이게 몇 샷 Yeah go fast in a row can't touch my mom 난 무대 위에 성켜 chains on my mom That's all I own 끝난 줄 알아서 시야 나는 재미없는 걸 제일 못해요 왜? You cannot be fucked with this 내 앞에서만 만들어 처음에는 나 그냥 러빙처럼 I'm running 넌 내가 뜨면 너네 처음부터 ominous Guess I'm a liar 바리 지대서 Buenos días, que tal estades? Teño moi pouco brillo, non? Escoitadesme? Si, escoitadesme. A ver. Propiedades, vídeo... baixelle moito. Ai, aplicar, aceptar. Que tal estades? Que tal, Teletubi? Que tal, Álvaro? Hola, Ana. Ana últimamente estáse pasando todos os días, Así se gana o VIP. A ver si ven... Vamos a dar ao ar. Gustoume bastante. Levo todo o día con mono del, o sea, con ganas de xogalo. Gustoume moito, É un xogo que vicia moito. Ark Riders. Se pronuncias rápido, jodido de pronunciar. Ark Riders. Ay. Vamos a ver si ven Bryce. Ahí está Bryce. Hola, Bryce. You're so jet lag. Hola, Bryce. Que estaba silenciado. Hola, boas. Que tal? Molt bé, e usted? Con ganas de xogar, todo o día con ganas de xogar o xogo. Veo que che provoca o Ark Riders. Cuidado, Boas noites, que vas xogar? Álvaro, debaixo do titulín de Twitch tes Non. unha etiqueta que pon aí Ark Riders. Non solo eso, que lle respondín 2 veces. Hola, que tal, Álvaro, Lucas? Encima do título de Twitch tes algo que debe poñer un altavoz tachao. Destáchao. Gracias, Ana. Escoitasnos. Grande Ana. A ver si puedo... Vale. Vou ir gratis, aínda, o sea, todavía. Jesús, estou abrindo o xogo, Davis, tranquilidade, por favor. Si, coño. Ainda Pero vou... Ainda non abrín. Vou vaciar Tengo o... un inventario. Vaciar a merda toda esta que tiña. Sí, teño que vaciar. Ah, non, Ao final non está? Xo teño vaciado. Si, dixo que iba por algo de comer e que estaba. Ah, vale. A ver, as misións... Voto en falta no xogo que ojalá yo metan A quen? un ratón, tío, sabes? Un icono dun ratón para poder moverse polos menús. Sí, en Play. Sí.
Sí, hai moitos xogos que o teñen, que controlas co joystick, sabes? Pero non sei, a min en Play dábame un pouco, o sea, dábame rabia cando había Coño, ese icono de rato, sabes? pero é opcional, En meu. PC sí, pero Ti xa, podes, xa sei que é opcional, se te moves ca cruceta, non o ves, e se lle das o joystick ves o ratón. A ver o galo este que me quere dar. Non tiene suficiente espacio en el alijo. Me cago. O galo cando canta é día. Veña, vou facer espacio aquí. No alijo vou vender mierda. Vou vender basura. Armas, igual. Teño que sacar os cascos o cable, pero... O galo cando canta é día, imos de parranda de noite. As balas non as vendo, non? Isto pa que? Armamento. Hai moita xente que as vende gratis, pero bueno, eso xa depende de cada un. E isto... Veis, Xa. eu para ir gratis estou. Pero bueno, si temos que esperar por Pepe fago aquí tempo. Fan faltos... Dixo que podíamos ir botando unha. Fan falta tantos destes, tío. Tantos escudos. É que teño moitos. Igual no, pero bueno, si vas a ir comprar todas as partidas, sí. O sea, ao principio vas a ir moito gratis, pero de cara ao futuro, para Xa. ir comprado, vai facer falta. Isto que é que pon armamento... Eso é o que podes intercambiar, que non fixeche caso outro día, polos armamentos comprados. Cada un deses podelo intercambiar por un dos verdes. Ah, vale. Pois nada, de momento vou ir gratis, pero claro, quero vaciar merdas para poder... Non sei que vender, tío. As semillas, no. No, as semillas podelas intercambiar por cur. De feito, o que recomendan é que as semillas en celeste as intercambias mínimo cada día polas dúas épicas que dan. Vou vender... O resto xa non teño tanto. Vou vender unha arma. Isto. E así amplío o alijo. Vas vender o arpeg? Sí. Xa ves. No, O il toro. toro. Yo. Ampliar. Eu Ma- consigo vendendo o arpeg. Xa está vendido. Vale, No, xa ahora... Ahora podo reclamar yo chatarrín as merdas todas estas. Listo. É verdade, eu reclamei o galo este. Vale. Pois cando queiras, Vale. invitar, enviado. Sin prisa, tú. Unirse. Todo eso que teñas para facer as mesas e para melloralas e tal, rastreo. Vas a ver o que tens que ir pillando. Creo que xa teño todo rastreado. Vale, A todo mesa listo. que acabas de facer non te rastreado. No. Subir de nivel, pero bueno. Vale, vou. Esta. Rastrear recursos. Que misión tes? Que non xa vin. Nin a misión tampouco. Pero un momento. Vale. Pero isto é para fabricar. No, pero para fabricar no, para subir de nivel. Que pon aí ao lado. Fabricar... No, R1. R1. Ah, vale, arriba de todo. Aí. Non o veía. E agora rastrea recursos de eso de subir de nivel. Aí está, vale, perfecto. De cada unha desas mesas de subir de nivel rastreas recursos, que eso é importante. Vale, xa está. Se queres deixa de rastrear as granadas que lle dixa a rastrear. Si non dá igual. Non quiteillas. Ah, vale. Dejar de rastrear. Listo. Vale. E a misión que poñía? A misión... Keep those signals you heard on the Encuentre y download, registra all cualquier right? sonda ARC We don't o want to aeronave cause de a panic. transporte. Ah, bueno, eso está en calquer mapa, vale. Pois o mapa que queiras. Todo listo. Tirei dúas incursións nocturnas, se queres. O que ti queiras. Para nos dar polo cu. Veña, pois algo. Que tal, chat? Que contades? Estarán cenando. Entre as 9 e as 10.
Más tirando cara ás 10 que ás 9. Hora difícil. É verdade, sempre a esta hora, macho, faz un silencio. O ideal é facer o ano pasado facía os streams a 7 da tarde e tiña moitísima xente. En inverno tamén. Sobre todo en inverno, claro. En verano non foi que empecé a facerlos máis tarde. Pero en inverno a 7, como xa é de noite, algún día farei algún a 7. Esta semana porque tive moitas cousas que facer, entonces ao ter cousas que facer, pois teño que conectar máis tarde. Cando somos de 2 busca partidas de 3 ou de 2? No, de 2. Ao principio non había lobbies de 2, pero meteronos creo que casi, non sei se no primeiro parche ou no segundo, algo así. Vale. Hola Andrés. Isto me deu, porque non me pon o tempo que levamos buscar. Un minuto 40. A mí non me pon. Estarei bo. Que de carallo, É que igual estou bug, non me sale o tempo que levamos buscando. Pois cerra e abre ou volveme a invitar, bótame. A ver, vou esperar a que pase un pouquinho máis de tempo, pero extrañame bastante, a verdade. Pero non che pon que estás buscando logo. Sí, sí, vale, doulle outra vez, espera. Hostia, que guapo este traje. Ah, ahora sale o tempo, vale. Creo que estaba bugeo. Vou no desbloquear. 0 monedas. Por 0 monedas desbloqueas o pase, non o traje, pero... Sí. Ah, vale. No, desbloqueo que é gratis. Sí, o sí, pase, sí. Xa lle digo. Ves, ahora encontrou o toque, está moi bug. Ao chegar quero probar o micro, a ver se me vai, Por qué? Porque teño que Onde enchufar... Sí, pero desenchufei non enchufei. Estuvenche vigilando, estuven vendo hoxe o voz por encima. A ver se non paso de onte, Hello, my friend. Sí, cambio de tema, sí. Meu, que me costa moito aínda acostumbrarme a atender, mas... Pero entonces non me digas que está recargando. Na miña cabeza estaba recargando. Basta aí sin armas, sin curas, sin balas. A ver. Que tal, señor? Que tiñes que facer o do chisme ese, sí. Pon a luz, xa verás como cae a bala. Bueno, vamos a ir onde sempre, a ver se por aí encontramos Vale. unha sonda ARC destas. As sondas ARC son as que lle dixen onta Pepe de lootear, sabes? Que era como Hola, Carlita. Que era como? un chisme metálico enterrado na area. E sonan tu cando están de longe, sabes? Non sei se te acordas. Estame dicindo que sí como os tontos, Sí, coño. Ah, vale. Meu, o personaje cánsase moi rápido, tío. Bueno, xo valo subindo co tempo. Tampouco sei que estades subindo na experiencia. Eu fun vendo un vídeo, bueno, preguntándolle a Legoliñas tamén, que non sei se está no chat, que subir, que ele está máis pendiente do meta. Cuidado co dron ese. Todo ben. Viume, creo. Bueno, hombre. Foi decilo en alto. Ala. Vou no lootear. Ah, quedou arriba, Ai, quedei polo... E aquí dentro? Mima, cantos bots aí. No, é broma. Que pasou, vou? Vale, creo que me librei. Cuidado ca torreta esa. Estou gafotas, di Legoliñas. Pesado.
Ese bicho estaban buscando a min ou hai xente aquí? Hai xente aquí, Fala Ou allí. non? Hai un bot, é un bot, é un bot. Ábreste, amigo. Eso fixoche daño. Non che fixo daño, explotou nos No. dentes. Non explotou, dispareille eu, que é diferente. Pero cando lle disparas explota, cabrón. Claro, pero se lle disparas tú en vez de tirarche o fuego encima, se te apartas para atrás non che fai daño. Hai outro aquí, Hello, hello. Eso é idea. Espera, merda. Queres explicar por que te quedaste encima? Vou facer unha cousa, espera, cúbreme. Ajustes, igual necesito algo máis de sensibilidade. Mando inalámbrico, sensibilidade. Non parece un sitio para quedarte quieto ca luz encendida aí encima, pero bueno. Vou poñer 140, a ver. Vale, Vamos por arriba. 140 mellor. Ajustes. Del zoom con mira, del zoom, a ver. 70, e voulle meter aquí 90. Está mellor así. Igual un pouco, paseime. Gracias, Garry, por esa suscripción. Muchísimas gracias, tío. Outro Grande, mes Garry. aguantando a estes lobos. Isto non está tajado meu. Eres tú? Meu, é que sempre me arde encima. Voume curar. Subiche para arriba todo isto. No, estou indo. Pero non sei por onde se vai. Pero se tiñas detrás unha tirolina pola que subir. Donde estabas parado no medio, había unha tirolina. No. Ah, vale, sí. Acuérdate dos puntos. Y ahora por dónde se subía para arriba. Que hai torreta aquí. É unha vez. Arriba de todo era... Este era o mapa do... Cúndeme ir a lootear a merda aquela ca escaleira. Sí, no. Arriesgando. Vamos a todos. No sé saber dónde está. Ahí dentro del edificio. Aí... No. No. Sí, ali a tirolín. No, é a que viñemos. Hay un bicho cerca, ¿no? ¿Qué es eso? Fora un relator a voltas. Aquí hai cousas, Sí, hay cosas bastante simples. Registra dos contenedores en la enfermería. Ah, teño que registrar os contenedores aí. Vale. Isto que é? Ah, esa é a enfermería, coño. Vale, vale, estarme completando a misión. Grande Davis completando a misión. De nada. Quero subir. Que están? Espérate. Escoito bombas, escoito moitos tiros, tío. Sí, sí, están tirando aí cositas. Fora. Pero cúndeme subir. Estou vendo un pouco a ver que pasa. Mataron, no, pavo rapaz, creo que o mataron. Por onde cojones se subirá? Ou no, Por aquí, Bryce, creo. pero non o vexo. No, por aquí no. Pero que estaba? Non nos altura o tipo? No, estaba no suelo, pero estaba disparando a cositas. Por aquí baixase. Por aí igual chegamos, además.
Sí, por aí viñemos. A próxima xa estou, di Pepe. Vai te unindo se queres ao grupo, Pepe. Llave de la sala de vigilancia de la presa. Unha arma. Un arma, joder, sempre encontras a arma, macho. Pero é cutre. Seguro que é mellor que levamos nós. Non me gusta que cando te pos encima das cousas non che pon o nombre, tío. Mira, Sí. mira, estou me movendo e non me pongo nombre en ningún sitio. Estás movendo de que? No menú. Acciones. Se Ah, lle das pues a triángulo. a min co rato sí que me deixa, sí que me pongo nombre xa. Marcar objetos. Vale. Vou tirar algo, tío. Esto. Que pasa se desguazo? Ah, vale, Mira, dame. mira, por exemplo, o cable ese que tes, ves que ten un ollo encima á dereita. Eso é que o que necesitas o recurso para subir algo que marcache. Vou soltar. Non fixécheme caso. É que teño moitas cousas na cabeza ahora mesmo, tío. Puta granada Muy bien, este. muy bien. Soltar, non valen para nada. De la pela, Listo. por aquí. Epa, ¿y esto qué es? Opa, chulo, me sirve. E que faz nas duchas? Queres hecho o xabrón? Sí, recóllesmo, porfa. Agáchate ti a recollelo. Eu quedo de pé detrás de ti. De pé. Ou arrimaste. Eso que foi? Vi un láser azul. Haberá unha torreta por cerco ou algo, ten cuidado. Davis, cando vas facer directo con Cibran, Merce, estes todos? Pois non o sei, a verdad. Aviso por Instagram cando fagamos. Por las historias. Pero teño Cisco, ganas, sigues ¿verdad? no chat? A Betina, que tal está? A vecina. Está cachonda. Betina. Potable. Vale. Quero encontrar unha tirolina para subir, meu. Esa é para baixar, ¿no? Sí. Igual temos que baixar para subir por outro lado, Pois vámoslo. Estamos dando voltas aquí como locos. Ainda que eu xa vou cargado, pero... Epa! Davis, Que? non tense que abrir, tense que abrir. Aí. Xa está, onde vas? Non corres. Asustaches, me gritaches demasiado po... Porque sei que vas sin arma por aí. Cuidado ca xente. Outro máis, que pesados tú. A ver, ábrete. Cajo en Dios, chaval, parece San Juan. ¡Cacharela! Cuidado, Davis, a torreta. Pero che que aí non cheja, Onde está, que non vexo? Paso. Pois creo que temos que ir para aí, Vamos. Abre aí. É para aquí, Davis. Dai aí, forza aí. A un apuro. É que me tocou o... Justo vos... Mira como revira o cuello, chaval. O meu personaje é indio. Hai torreta, Dave. Vale. Que tes para disparar, tú? Caldero. Caldero e costurero. Unha morta. Dios. No! Salvacheste porque hai unha tirolina aí, amigo. Si non, Hombre, ya está bien, tío. Sí que me salvo. choven as balas. Ya está. Buena.
Veña, vas para arriba. Arriba. Cuidado que solo haber moita xente aí, pero se están as torretas enteiras entendo que está... Entendo que está libre. Iso doulle 3 pollos. ¡Ah! Unha torreta, Brais. Me cago en Dios, fundiume. David. Más arañas, Falta unha que non sei onde está, a cabrona. Voume dar chutes, aquí curación. Mima, non vexo nada con tanto humo que hai. Ah, mira, está aquí. Deixa as cámaras que nos sirven para vigilar se ven alguén detrás. De noite dame máis medo este xogo. Pero medo de que? Non sei, é como que impón máis de noite. É indio, tío. O meu personaje é indio. Eso que ten que ver. Que pasa? Que ten que... Torreta, Davis. Recargo. Listo. E aquí hai outra, voulle disparar. Ah, non, non é outra, é un robot. Que robot, de que? Aí, volando, non ves amarillo? Xa marchou. Disparamos eso, dando coida. Morrerás! Teño pouco Non carval. teño balas. Eu 20. A puta torreta esta ten que ter balas, non? Eu baixo por aquí ao... O delator, Davis, o delator. Que é o delator? O que nos está vendo en rojo, mima. Mima, tío, os nombres non os aprendes. No, olvídate. En plan de la Ali hai algo que nunca vi. Mira aquel, chaval. Non lle debín de disparar, non? Non sei, estou collendo. Teño 15 balas, literalmente, Davis. Hai tiros abaixo, hai xente abaixo. Xusto o que necesitaba. Con 15 balas. As Boa. arañas dan... Buah, necesito balas urgentemente. Vou intentar saltar ali a... Dalle. Aí está. Hai un bombardero. A ver. O bombardero é Debe ser distinto ao cohetero, non? O mismo. Roquetero... Eu chamo roquetero por lo que di en inglés, vale. Ah, Rocketeer. Rocketeer. Isto que é? Rocketeer. Estrangulador de escopeta. Dalle pre. Vou soltar O isto. Legoliñas hoxe ten ganas de festa. Deixa, home. Hola, Bruno. Festa. Festa, Epa. festa. Ti si Sí, que non estás sigues a como gay. canción, sí. Non vou seguir a canción. Con 15 balas non podo facer nada, Davis. Eu tampouco, vou intentar lootear aquelo, que xa estou aquí. Pois para non poder facer nada, estás facendo de más. Pero que non fai A falta cousa é disparar, que- meu. A cousa é que Davis nunca pode facer nada, é algo impresionante. Míntenos seguido. No, eu estuve vendo o voz de onte, Pepe, que sepas que moitas veces está mentindo, cabrón, Non é Claro mentir, que está meu. mentindo. Sí que é mentir, en plan, a cojones te marchas. Dixéchenos. Non teño nin vida nin balas. E vinche no bot, tiñas máis vida que tiña o pobre máis Pepe vida e máis que estaba balas. axudándome a min fora e tiñas 160 balas. Eu Hola, xa non Bruno. quixo miralo porque sei como é. Mira, encontrei llave de sótano sí, cambia de de tema. puerta azul. Cambia de tema. Que verde, Asqueroso. Meu, son moita información para min de momento. Pero de que color é a chave? Azul. Vale, está ben. O da moita información non... Non exime de culpas. No. vale. A mí non me... En plan, hai moitas cousas, pero a información que che enseñan na pantalla, eso a mí non me parece excesiva. No, pero Eso son... é outros xogos Igual onde... que digo eu. ¡Me! Hai un bicho moi grande aquí, marcho. Ai, Adiós. ahora sí, carallo. Antes de que me mates, ti mato meu. Merda, non me deixou. Vou mirar se podo marchar eu.
Bryce, tírome abaixo a ver se podes lootearme. Que tes? Pumba, vai hostión. Mira, se sales do edificio por aí, colles todo o que tiña dentro. A esquerda, escaleiras. Baixa por Pero que aí. hai unha torreta, Davis. Mira esta torreta. Que bonita. con Baixa cuatro- correndo, non che dá, home, se baixas correndo. No, xa está en alerta. Cúbreche as escaleiras, faime caso, corre. Non che vou facer caso que mira como me acabache. É un cagao. Un cagado así. Cando che Co digo diga- que co teño digas 15 ti, balas e Momo. que deberíamos ir mirando de irnos, é por estas cousas. Faille caso, Bryce, dime leoliñas. No, sí, Legolins ten gan... de Meu, festa, o se sea, baixas un escalón, a torreta non che pode dar porque están as escaleiras encima. Ahora pollas. Ainda encima iba a chegar e iba a ter 3 cousas azules. Como moito. Tiña moitas cousas moradas, creo. Bugueime, perfecto. Eso, por non haber ido, ¿ves? Veña, toma, Davis. Hai alguén extraendo. Hai alguén extraendo, este ven pa aquí. Vai, non te carallo. Fálalle. Vaite polo meu cadáver, ó. Non podo, non me acabo de dar. Bueno, outra vez. Só xa non teño máis. Como adiante, carallo. Ah, vale. Bueno. Está bien. Supoño. Que cenei? Cenei un sándwich. Divisor de Jung. Que tal, Anita? Bueno, que estou montando aquí. Merda, ille cuadrado. Menos presión. Non sabía que me botaba así se había xente na... Cago en Dios. Bueno, vou te invitando, Pepe. Invita, invita. Ahora sí que vexo ben o teu nome. Ahora sí, ¿no? Pero como te invito, solo te pode invitar Bryce. Como vai solo poder invitar a Bryce? Home? Mira, tal vendo o stream, non? No, vale, porque Bryce é o líder. jefazo. Bueno, Vamos. Vamos, carajo. pasada. Oh, que presión. Onde imos ir, por certo? Hola. Sigiloso. É que queres que faga Legoliñas se teño dous bichos encima? Tiño que correr de lado a lado. Non sei que misións tes, Pepe. Eu Grande, avancei. Estou pies en la tierra, la herramienta adecuada e salvoconducto. Porque eu estuve xoguei 2, 3 partidas pola tarde. Deis ainda non se recuperou do susto. Visita un depósito de campo, destruye un esferigno. Un avispón e unha torreta. Casi se me sae a hoja pola nariz. Eso por metela por donde non a tes que meter. Mi maíñas. Eu non vou facer ningún tipo de comentario sobre eso tampouco. Reclamamos esto. Invito a Pepe. Gracias. Son o único que o chatarriñe da fame, porque vexo o jallo aí e apeteceme comer. Ui. Salesme inactivo, Pepe. Inactivo. Pois Pepe, Non me deixa invitarte. a min tamén me sales inactivo. Z. Ah, aquí, ahora. Vale, vale. Non me deixaba, non sei por qué.
Hostia, os créditos do xogo. Merda, deño outra vez. O bombardero creo que é outro bicho, Pepe. Creo que é un dos bichos grandes. Pero confundí. É que eu creo que o bombardero é igual co bastión. Non, o que o pasa sea, é que- non é igual, pero si sí, é do mesmo tamaño, sí. É do mesmo tamañiño. E despois Sí. está o coetero, que xa o fillo de puta de... Buah, hoxe xogando un estaba pa marchar. E xusto me Sí. apareceu un deses aí encima. E cagándome en Cuidado con Dios, porque tiña unha cousa das moradas e unha parte... É un modificador pa yunque. Ah, joder, pues está de puta madre. Entonces apareceume e estuve cagando en Dios. Pero logrei entrar ao... Logrei salir con vida. Arrastrado polo chan, pero con vida. Arrastrado polo chan, pero Sí. vivo. Que vos den Pero, polo é dicir, vivo, entonces puden chamar ao puto ascensor Listo. e doume un logro. Eu perdín a ferro... Ah, non está aquí. Eu seguirei indo de gratis, De momento. Eu algo do que si non teño espacio aquí xa. Eu non sei se empezar xa a ir co puto personaxe para algunhas cousas, porque xa me toca matar algún bichiño e demais. Eu teño que completar unha misión que vos dixo ahora calé. Keep those Encuentre e signals registra from cualquier down sonda the ARC right. ou aeronave de You don't want transporte to ARC. cause a panic. Nah, ese é fácil. Un combate versión 1. Vale. Non comprei o traje amarillo. Vale. Escudo vou ir co normal. Esta é munición mediana, teño munición ligera. Un patito, que guapo, patito. Merda, non o podo comprar. Mediana e a ferros é pesada. Eu que quero está guapísimo. Este está guapísimo, Vou co armamento gratuito nesta despois. Veña, eu tamén. Nesta vou co gratuito, despois vou... Tades? Sí. Creo que está ben. A onde, perdón, tiñedes algunha misión para ir a algún sitio en concreto? Que non... Eu non. Escoitei. Non teño ningún sitio en concreto. Nin en hazañas, nin nas misións. Vale. Pois veña. Onde queredes ir? Eu a túa casa. Vale. E tú, Pepe? Non sei que dixeches, pero dalle pa diante por fin. Que a onde queredes ir? Pois... É unha putada que eu non podo ver aquí os mapas, joder. Xa, deberíades poder ver de alguma maneira. Mira, Bueno, arriba sí, no mapa pa poder pon elexir. Toledo. Esperanza. Bueno, vamos a donde fomos ahora con Davis ou queredes de día? Vale. De Non noite sei hai o onde doble foches. de loot, en teoría. Propuestas indecentes en directo, di Denit. Bueno, vou facer o que me salga do punto do pirol. Fai o que Sí, fai queires, o que dalle te pa salga diante, do huevo. joder. Ai, merda, fixen... Espérate, que aliei. Non quitei isto, son burro. É de día ahora, non? Vai ser de día. Eso preguntei, pero non me estaba respondendo. Que preferías? Dame igual, pero pregunto se vai ser De de noite día. hai, de noite hai o doble de loot. Pero se prefieres de día, vamos de día. Donde que irades, dame igual. Eu vou donde me levedes. De noite. A ver que hai por aí. Eu vou donde me levedes de noite. Detrás do palco da festa. Epa! Propuestas en directo, indecentes en directo, aí sí. Ai. Aí vamos. Está, no cortizo.
Meteuse na prensa, o tipo. É de noite. Este Que rapaz acabo de que... decir. Ai, Nada, mi madriña, este rapaz non, non dá feito. Tes Non dá Que déficit che de iba- atención, Davis. Que che iba a decir? E se vemos a Santa Compaña? Pois pégalle tiros a ver se lle faz algo. O mellor dille, hello my friend. Bryce, Que foi? mira para atrás, o Monte Fuji. Está chulo, O sea, non é Monte Fuji, pero... Por que hai cohetes a veces, tío? Que? Aquí tedes algo que a mí non me deixa coller. Mira, os fogos do apóstol. Escoitadesme. Si, aí Sí, sí. temos algo que non se deixa collelo. A ver, onde está? Aquí. ¿Dónde? A mí non me sale nada. En plan, aquí estos papeles brillan. Tamén brillo e non me colle nadie. Normal. Total, non faz caso. Ti podes mirar isto, A mí Bryce. non me pone nada que brille. Porque ao mellor é un proxecto ou algunha cousa desas extrañas. Pero non brillan sempre, eu creo que é un bug. Brillan... Claro, un bug, pero ese é porque... Vale, sí que brillan, sí. Será que son radioactivos? Ti si que é radioactivo. Ei, pero aí brillou outra cousa tamén, non? A ver, que decides? Ala, que Aquí non hai uns atende papeles. despois, mamón? Coño, que está- estaba silenciado. Pero ele Dispara. estaba silenciado facendo outra cousa. A min esta... Mira, aquí brillan uns papeles, pero non me deixa coller. Velos, estes papeles de aquí. Habrá de show. Deixame registralo. Igual é misión miña. Ah, sí. En los campos de bebé busca cualquier cosa relevante en el puesto. Aí era unha misión. E brillan vos a vos tamén? Que Sí. guai. A mí, sí, pero o que pasa é que nós non podemos interactuar con eles. Bueno, se queredes ir ao sitio de sempre está por ali. Eu onde digades vos. Davis ten que registrar unha das ondas destas normales. Hai aquí unha, ou non? Creo que non No, son... creo que son das que sonan, sabes, Pepe? Sí. Fixen eu pola tarde. Vale. Control de cohetero e munición pesada. A linterna de onde sale? Da arma, no. Do peito. Vale. Non sei. Non vexo dibuixada. Hai bichos ali. Estades vindo? Sí. Vou facer, As luces rojas esas teño entendido que é cando morre un player, pero non estou seguro. Sí, as bengalas que salen po aire. Hai dous aí... Nah. Dous que? Dous avispas. Avispas ou avispóns? Avispas, pon. Non me sigue. A mí tampouco. Non necesito estou para avispóns. Isto pode lootear, pero creo que despois ven... Cuidado. Despois sale lume de aí. Que pasa que hai aquí? Tarkov en Steam de oferta de 49 a 42. Menuda merda de oferta. Davis... Hostia, vemo a mí. Davis ve un xogo que está nominado nos GOTY e pretende que baixen 20 xogo? euros o primer mes. Cal. Que xogo? Este está nominado aos GOTY a mellor xogo cooperativo. Buah. Tamén o Battlefield le rebaixaron.
Decanta É que tanto, rebaixa lle Davis. fixeron, me cago en Home, Dios, que que- rebaixa de Hostia, mierda. de 80 a 63. Pero este xa vale 40, cabrón. Pero non é o rebaixa de merda, cabróns. De 80 pavos a 63. Ah, bueno. Bótelle Moito máis porcentaje. asequible que o Array. Eso sí. Sí, sí. De mediana. Alguén leva medianas? Queredes ter aquí? No, que eu levo o costurero este. Vou no pillar, pago por pillar. Pero espera, co que non escoitei, porque estaba Davis queixándose do precio, de que xogo cooperativo estaba nominado ao GOTY? Este. Ah, Warcryder. Sí. Nominado ao mellor xogo cooperativo do ano. E a min tenme pinta de que ten moitas de ganar. Esto está aberto estas portas, Sí, é que si van quedan 12 minutos de partida deles. Ten pinta de que isto está Teño que reventar unha bolita de... cando se abre. Xa, Creo que é che que conta se a reventamos nós, pero e non lle tens que pillar as pezas, pero Non é reventado só. Me cago en Dios, meu. Pa bueno, vou nos ao registrar pasar a por ver se hai encima do lume xa aleación. morren, E esta chave sirve para aquí. Eu non sei, pero Battlefield Red segue literalmente Warzone con outro nombre. Pero eso non o xoga nin Dios. Quen fala de Battlefield fala do xogo normal, Battlefield 6. Perdón. Aquí está. A ver que me dá esto. Unha burleta. Me sirve. Non hai puerta que se resista. Non abrí nada. Epa, manada de lobo. Opa! Triunfache, Pepe. Triunfache como a París de Eu un Maio. arma tamén. Venator 2. Joder, chaval, tócalle mellor arma a ela aí que a min na chisma da arma. Este tipo... Epa, un vulcano, xa me cala a boca. Vulcano. Escopeta. Las manos en el ano. Vamos a omitir Que alguén lle aplauda a tremendo poeta. Las manos en las tetas. Alguén... É que non podo concentrarme así. Alguén ten munición de escopeta? Las balas. Ahora che digo. Munición de escopeta... Mira, aquí a tes. Espera. Para que non se ve, para que non se bugue. Eu non teño, non. Bueno, eu estou cheo, se queredes, Cheas están as vacas, eu non. Pois quedan 9 minutos, amigo. Pois Vaya dando caña. vamos subir. A ver arriba que hai. Non hai nada, baixamos. Hostia. Boa, Dave. Isto xa o miraste. Oh, aí hai unha torreta. Ah, Está no. medio mirar. Davis, que ceaches? Un sándwich. Sandwich. Un sándwich. Un sándwich. Sandwich. Un sándwich. Extrae a alguén. Cuidado, Pepe, escóndete. En plan, estou... No, que pasa? Que hai aí un Hai unha bicho. torreta aí ao fondo. Hai unha torreta, teño que estoupala, pero me cago en Dios. Pero que tes un bicho ao lado volando, mirando pola ventana, espera. Oh, Dios. Una escopeta de mierda. Dalle ali a torreta, Pepe. ¡Oy, oy, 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 oy! Cerra la porta, por Dios, no me Perfecto. Dáselle desde aquí. Sí, sí. Joder, non está vendo nada. Deixe recoller a Pepe, que seguro que ten No, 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 no. No. Era solo, é solo la destruye. Vale, vale.
Mira, hai un bot nas Que ventanas. eso, nas, que ve- eso? nas ventanas, cuidado. Hostia, me pegou un tiro. Que pasou eso? Tirache tú unha granada, Davis? Nada, no? A min estoupoume algo, Hai xente do outro lado, que? Hai xente Do arriba, outro. creo, Cuidado. Cúrate, Pepe. Vou con vos, que estou indo Estades solo. correndo vos. No. Eu agora cara a vos. Ah, bueno. Bueno, Deixa de mireu, que son máis de que non teño nada encima. Se me matan non pasa nada. Ponte escudo, Pepe. estou neso. Ei, por que non? Epa, Disparachedes vos? perdón, Sí. Hola, Eso hello. Non vexo nadie, Podedes subir. Hola, Nico, que tal? Por aquí Por ali. pasou xente por aquí, Home, si, si tiramos granadas de arriba, claro que pasou. Temos aquí estas donde seguramente estén. Que mentir. Quere dicir, reventarlle a puta cara. Como que irades vos. Buenas, Gustavo. Eu como que irades vos, que non teño loot nesta partida. a ver. Pepe sempre deixa unha torre Eiffel feitola. A ver onde é. Bueno, eu iría indo, Quedan 5 minutos. Eu por min Sí, tamén. vamos. Empieza por la letra P. Por la letra P. Esto está registrado, que é isto? Hostia. Unha araña. Rapaces. Tranquilo, xa está. Como que xa Podesme está feito? recargar. Roto. Xa está. Pero É que vamos. me quedei sin recarga. Serpentín. Eu vou Bomba chamando isto. flexible. Sí, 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 chama, chama. La munición mediana fora. Eso está medio looteado, ¿no? Que é aquelo? Que animalada, chaval. Onde estás? Que pasa? Ah, debe estar no quinto nave. Se estou do lado de vos. Aí rompeu algo, Lanzo vos unha granada de humo. Os bichos atúrdense no humo, tío. Non nos vean, non. Correde. Eu estou dentro, Voulle dar. Eu tamén. Dalle, dalle. Salvados. Molaría que lle cambiaran o nombre de Art Riders a Diógenes Simulator. Anita chamoute francés, Pepe. Como? Anita chamoute francés. Por qué? ¿Qué te han parecido los enfrentamientos de jugador contra jugador en la última ronda? ¿Qué lle dou? Decide vos. Se non tuvemos tirarnos unha granada en toda a ronda, esa foi a interacción que houve. Enviar respuesta. Me ha Sí. encantado el jugador contra jugador. Señales mixtas, non sei que teño que facer ahora. Unha tirolina. Para hacer señales mixtas. Como ensaladilla. Ensalada mixta. Eso é unha señal para ti. Dios, isto é un festival de humor. Sí, ¡Vamos! sí, estamos hoxe por lo alto. Buah! Dios! Eu como siga así vai me dar un embolie. Bueno, El baile de la embolia, el baile de la embolia. Ah, son franceses para facer unha Torre Eiffel. Pero eso non son eu, ese é o
a xente do xogo que cando tiras cousas no chan baixas tirando hacia arriba. Oh, Joder, teño que facer sitio a il dolor. toro. Il Torito Está moi Bravo. guapo. Desbloqueei la puerta azul. Vale. Teño que ir a un dos comerciantes. Tengo que afeitarme, do vaso. Cargador Xa empeza. ampliado. Que xa empeza que, perdón? Davis a decir, teño que afeitarme, dou asco. Ou teño que cortar o pelo, dou asco. Son as dúas versións. Leo WhatsApp, No, Bryce. Xa lín. Tengo isto. Non sei por que esta merda me vai máis. Va po loco. Ligera e pesada. Isto é ligera. Isto é pesada. Joder. Parte cascos. Isto. Vale, controlador da avispa, herramientas oxidadas. Está chulo as cousas do pase. Entendo que o pase é importante ir comprando as moedas amarillas. Claro. Tamén Sí, sí, sí. por si Esos queres son, comprarlo claro. Halo. Ou Halo ou calquer skin, sí. Para desbloquear a siguiente página... Ah, no, nada. Gasta 150 créditos. O sea, tenía que comprar algo máis de aquí esta skin. Pero non me chejan. Un crótalo 3. Boulevard. Boulevard un a ferro. De uso rápido. Tens granaducar destas. Sete, isto, confirmar, quito esto. Podo levar unha chave. Volvín ca chave, non? Sí, podo levar unha chave. Ah, del puerto espacial. Que pasa? Ah, que pensei que era dun mapa e do outro a chave este. Pero bueno. Eu estou cando... Fijades. Eu Bueno, Eu tamén vou estou. quitar isto. Vou quitar isto un segundo. Que non é daqui. Creo que xa estou, sí. A incursión nocturna ahora ciudad. Ah, no, espera. Necesito munición, sino que carallo vou a disparar. A crota lo leva mediana. Bueno, Davis a veces e outro pretende pesado. disparar pensamientos, creo. Pobrillo, home. Aquí non se pode equivocar un, porque senón... Joder. No, non é, ahora non é por equivocación.
Ahora non é pola equivocación, Davis. A primeira partida que xogamos hoxe que fixeche? Non me acordo xa ni da anterior como acordarme da primeira. Dixenche, Davis, teño 15 balas. Non podo facer nada, eu iríame. E dixeche, Ai, sí, é cando cheguei eu. Sí, eu tamén, pero vou baixar por aquí a ver se hai algo. Home, que xa que estábamos aí había que miralo, meu. É un delito marchar de sin... É a avaricia. A avaricia rompe o saco. Por eso en vez de un saco hai que levar unha mochila de acero. Unha mochila con bolsillo seguro. Vámonos. De titanio para que non lle faga reacción. Como cando pon los dentes. A tope de power me pon aquí. Isto é porque é a primeira vez que vou co Rider, non? Non me quero separar de vos que me entra o medo. Vou entrar nesa torre, poderase subir, Pepe. Posiblemente. Ah, trouxen as vendas de mierda. Aquí hai loot. Vou. Estamos nun caseto. E pon. Hostia, tela e piezas de plástico. E aquí que esto, máis tela. Bueno, xa vos digo que se queredes vendas, podo vos facer vendas. Tis, Ai, faiche é verdad falta... que tú subiche eso, tío. Joder, eu ainda non subín. Hostia, fixen medalla. Podo facer granaditas de impacto. Sí, sobre todo as vendas está guai se tes tela. Si por eso, se tedes tela e necesitades, podo facer vos venda. Sobre todo a de Java dentro. Ja, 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 ja. Que dejaba dentro? A tela. Non era un chiste, creo, Sí, sí que é No, un chiste. tela, un tipo de tela. En plan, dio enteiro, David. Java dentro. No, pero que tipo de material é? Tela. O sea, Dio non... enteiro entonces. Non estou... ¡Ah! ¡Hostia! Tela de... Pepe, si non dixeras nada, colaba perfectamente. Es un desgraciado, Pepe. Es un desgraciado. Verda. Tela dejaba dentro. David, telos encima. Vaya, que raro. Listo. ¡Vamos! ¡Dios! Ay, cuidado aquí, ay. Están tirando algo desde arriba. Gracias. Necesitas tirar unha torreta, Pepe, ou xa non? No, Hai xente, no, hai xente my aquí. friend, my friend. Hello. Sí, hai xente. Hello. Marcadme, Sí, por favor. hello. Hey, don't shoot, don't shoot. Aquí. Hello, hello. No, no, no. Hijo de puta. Está tocado, o cabrón. Non sei se caeu. Reanimade, bueno, reanimo eu. Tranquilo. Voulle reventar, Voume dar vendas e vou disparar como se fora Rainbow Six. Cuidado que... Morto, Buena. Merda, merda. Vou. Non teño balas, tío.
Gracias. Non te movas, non te movas. Non, se estou quieto. Rematache dese este hijo de puta. Sí. Era o de arriba, creo, Sí. Vai show. Este está na escalera. Ese é un bot, tranquilo. Ah, é un bot. Hostias. Davis, gracias. Collelle as vendas solo. Ten armas, collede e todo. Voume dar vendas, estou moi jodido. Pero teñen que estar os compañeiros o resto. Eu creo que Estaba el solo, xa morreron. Non pode estar el solo contra escuadras. Pero pode entrar con 2 guiris máis e cada un que Tes- fajo que lle sala dos huevos. Tes tela aquí, Pepe, se queres facer máis movido. Pues, Espera, debo de ter colle como de 10 vendas, Non hai unha nada. cousa así. non hai nada interesante. Vale, pois curadevos os Como dous que non, ataques. cabrón, tiño unha pistola. É que ten unha pistola Pero ti levas 2 armas. Sí, Eu levo 2 armas tamén. Eu non, ese é o problema. vale, O colle. Queres munición? Nah, levo 47 balas de crótalo. É do costurero ese que tiño o tipo. Sí, Davis, si Pepe Calder. ten vendas de más, cúrate a tope. Dame vendas, Pepe. A inyección de adrenalina, que fai? Espera. Dache Joder, estamina estamina. infinita durante X tempo. Fixen unha... Ah... Mira, deixo xa aquí. Tes tela aí no cadáver si queres, Pepe. Vale. Teño eu, collinlla toda. Toma. Pois Toma. dalle a tira. Pepe para que faga as Ah, vendas. no, tela non tiña. Non tiña tela. Tiño unha almohada. Sí, que tiña tela que eu viña, non? Si ten unha está aquí a almohada. tela, hai 10 de tela aquí. Ah, pois na si collín. necesitas. Na collín. Vale. Se pode saber... Ah, vale. A mí dame un pouco de medo os compañeiros, tío, non nos vi morrer. Pero non lle teño medo a nadie. E despois empezan os tiros. Ai, non teño balas. E despois vexo disparar. Este home... Bueno, esta vez morreu o primeiro, dou fe. Morrín eu. Non, morreu antes Davis que o reanimei. Joder, Vale. pois eu o de arriba inflei, non e foise correndo, rapaz. E o de arriba era o das escaleiras, baixou, fijo, tío. Estaba Ah, el que sol. mal show. Máis disparos, tiros e máis tiros en un bar. Bueno, que queredes facer? Despois da vosa... Eu estou arriba de que estou registrando aquí para conseguir máis experiencia e todas O estas primer cousas. PvP é ganado, como vos sentides? Pois a verdade é que quería facerme amigo del, traicionoume. Olvídate de facer... En plan de... No Rainbow que é cando tes que ir ca xente. É donde queres estoupar guiris. É aquí donde tes que estoupar guiris. É donde queres facer amigos. En plan de... É que non entendo. Gracias, Rives, por ese Prime. En plan de- Gracias. Tes para poñerte escudo. No. A ver, espera. Dividir un montón, dividir o chun un, tiro chon no chan. Toma, anda, toma. Hai xente ali, Serán os compañeiros. Pego un tiro de aviso. Onde me tiraches? Aí, vale. En plan de, non veñas ca luz encendida, mamón. Se está a página. Que queres facer? Eu voulle pegar un puto tiro. Espera. Dinlle, Que hai outro aí? Aí hai como unha luz rara, non sei que hostia. No, eso non é Ei, mira, persona. viro no. Sí. Vale, que gasten, gasta de... Morreu Aí un. vai, un fora. Morreu Un fora. Había que ir lootealos, Salto o potello do lado. ¡No! ¡No! Todo ben, todo ben, Este- todo ben, todo ben, todo ben, todo ben. Aí van, 5 vendas a tomar polo cu. No, no, teño vendas ainda. Solo gastei 2 antes. Solo. ¿Dónde estaban que me perdí? Aí a esquerda, pero hai unha torreta debaixo A do... esquerda. Hai unha torreta aquí, que igual non me ve. Esperádeme que eu ainda non teño
Isto está cheo de torretas, Outro morto. Mima. Sí, sí. Estades encima de mí, Ah. non? Para. Estou no vendo. Díchelo, verdad? Corre, corre, corre. Víchelo, verdad? Temos un bastión atrás. Sí, temos un bastión atrás. David, estás disparando a alguén? No, estou subindo a cara a vos. Por ali E veo creo que outra había torreta. alguén correndo. Sí, veo Veo outra torreta, Sí, David. pero non me disparou. Ahora sí disparou, pero non me deu. Buena. Veña, hostia. Abaixo están disparando, se podemos baixar rápido por aquí, Hai mira. un aí, Por detrás baixa de rápido, por aquí detrás. Pero está o Sí, pero bastión. por aí está o bastión, Home, animal. Pero girades Mira, pola mira, casa, mira. ves esto? Mira. Adiós. Adiós. Non me viu, non me viu. No, ese sonido que foi. No, no, non che veo, me cago en Dios mío. Sempre foi o mismo. Meu, se non me veu. Pero si Que empezou a sí, sonar, sí. Davis. Está sordo. Meu, son robots, sonan, pero a mí non me veu nadie. Sí, vale. De normal sona así. De feito, que viñera pa andar nós, en plan, estaba indo detrás túa, témolo cerquiña. Cuidado aquí, Pepe. Creo que antes había alguien. O bastión está aí ao lado da esquiniña. Aquí. Escoita. Matei un tipo. Hai outro, hai outro. Home, van de 3. Marcádemo, porfa. Está por aquí, por esta zona. Creo que che vai decir un cargador enteiro a ti. Morreu. No. É ese, Brai. Home, no, estáme disparando por gusto, si queres. Non vexo. Non o vexo. Metes este no medio. Morto. Está detrás de aí, das escaleiras estas, Aquí non hai nadie, Caiu para baixo. No, pa baixo non, marchou correndo. Me cago en Dios. Ah, pues no. Está arriba, estou no vendo. Está aquí. Pois cando vexas apúntalle. É que non se ve unha puta merda, meu. Cago en Dios. Marco, Davis. Foi correndo cara lá. Escapou. Pois ven andando hacia aquí. Marchou. Estábamos seguindo robots, acojonouse e pirou. Luteade ese de arriba. Mira onde está. Está no vendo ali. ¿Dónde? Ah. No, hasta que se poñan rojo non saben exacto onde está. Sí, pero sabes que está por ali. Vamos a lutear Vamos todos a os que matamos. A ver que ten. Nada, ven cas cousas gratuitas. Ten munición pesada, que a mí faime falta. Este non levaba unha mierda. Vendas, ten Ah, granadas e bueno, unha mina. Curadevos e poñedevos a tope. Podedes apagar a luz ahora si queredes. Sí, perdón. Ah, era Davis. Teño encendida. E tú tamén, Pepe? Sí. Perdón. Vai ser un, seguramente sexa o noso, vai ir aquí. Non teño Botella de venda. plástico. Opa! Unha almohada. Tedes Granada vendas? de marcaje. Eu teño 4 vendas. Eu non teño ningunha. Espera, isto chámalle... Quincalla. As cousas de vender chámanse quincallas. Ah, non sabía. A ver, ven aquí. Teño que aprender a facelas, Dividir un montón entre dous. Si tedes cousas para reciclar que... En plan, Eu non levo nada, soltar. macho. Hostia.
Toma, aí a tes no chan. E para cargar o escudo supoño que tamén necesitarás. Sí, claro. Hostia, quédame un, Toma. Aí o tes no chan. Joder, cada xente que matamos non teño nada. Barbaridade. Ti non, eu non creas que teño tamén moitas cousas, Non, non, pero é que eu abrín agora só tiña balas. Eu voto por facer extracción. De feito temos unha estación ao lado. Eu Sí, tamén dixemos que diría. estaban- Pero a estación está cerrada, Bueno, vou coller, eu que sei, cousas por coller, por levar. Si, colle cousas, algo ten que ser. Eso está cerrado. Por aquí non se pode ir. David, se pon cero debaixo o tempo é que non hai nada. Que está Vale, cerrado. spray. Esta que me Molaría- abrí para diante. Molaría poder facer Pois. munición. Eu non podo sprintar moito que teño peso encima. A verdade é que sí. Os robots poñen musiquita así de vez en cando, como lle apetece. Eu creo que de antes non me viu, Que si te Sí, viu. en plan de... Legoliña, Estábamos- muiño, podedes decirlle no chat si ese ruido que fixo cando pasou David é normal, si non ve a nadie. Pero se además veo pa correndo pa andar nós. Va Home. correndo, andando como podo, puto bicho ese. Hai outro aquí, Ese é o problema. Outro que outro bastión. Sí. Ah, un bombardero. Vale. Mais ou menos. A ver, como é o bombardero? Ah, Que non vos vexes? Que creo que xa nos vi un pouco. No. Está en laranxa. Non me viche. podedelo marcar que non o vexo. Gracias. Gracias por volver a marcarlo. Vamos. Veña. Baixamos por aquí. É esta unha. Sí, Esta está cerrada. está Puta cerrada. madre. Que pasou? Que é a seguinte. Me cago en Dios. Vai me ver o puto bicho esto. Por aquí o que? Non sei onde estás. Sí, por aquí. Vale. Estou marcando aquí. Solo que é que levo moito peso, non podo sprintar. Epa, xente. Puta madre. Solo. Fálalles, tío, ao millor son amistosos. Dous, amigos. Que eu non podo sprintar, Brais. Espera. Vale, perfecto, pues quedo aquí morrendo. Mima, non sei por onde sendo. Vou. Hai moita xente aí, imos morrer, hai moita xente aí, Pepe. Cago no Dios que te fundou, tío, é o que me deu. Marchamos, Pepe. Sí, pues a ver por dónde. Que esta é a única salida. Escudo roto, toca. Escudo, sí. Hostias. Estou no chan. Home, Un e dous. Van reventar. Métete aquí. Boa. Vante a reventar, Pepe. Contame algo que non sepa. un morto. Para. Non te moves. Vámonos correndo, Hai que axudarlle a... Pero Pero é a única salida esta, non é só axudarme. é que ven outro team arriba. Outro morto. que queres facer, Davis? Non Mi só hai tío, este matei sí. a 4, tío. Quedou un tocadísimo, Baixo. Hai dous moi tocados, Davis. Boa. Van de ejecutar. Hostia. Matarme. Sí. Morrimos. Van levar todo o loot.
Pero non podo correr co triángulo, porque corro sin arma na man. Ai, matei a 4 aí abaixo, tío, non sei cantos teams había. Ah, que pena. Había unha morea de xente. Ves, pero esta partida son das que mola. Sí, isto mola, Help me, coño. please, no. Está guapo. Sí, aínda que non leves cousas para a base, en plan de jódeme agora perder a Crotalo 3 e a que tiña, pero mola. Sí. Para non é unha cousa que digas ti, oh, puden poñer algo no bolsillo seguro. Non tiña nada tampouco así especial. A ver, aumenta el aguante máximo. Ti empezaches por mobilidade, non, David? 40, Eu 29, intentei ir equilibrado das tres, o sea, un pouco de cada unha. Non recomendan nada a verde. Xa, pero se ao final vas ter que facer todas, sabes? En plan... Pero claro, compensan che unhas moitos máis que outros. ao principio, claro. Van a, por exemplo, aquí o de pulmones sanos, de poder correr máis, van de ter máis estamina, é Eu bueno. a verde ainda nin empecé, tú. Eu a verde non empecé nin creo que empece. Eu Bueno, vamos. digo ahora cando teño. Vamos ao taller, armero. Teño dúas na verde, tres na 5 e dúas na roja. E vou añadir unha máis na roja. Ai, na roja... Na roja quería ver unha cousa. Na, o de fabricación... Con 3 puntos podedes ter o de fabricar, En donde? 3 puntiños na roja. En plan, va supervivencia, Si, eu agachada acabo de ágil, desbloquealo, si. cuclillas revitalizantes, fabricación durante ronda. E polo menos para facer vendajes que compensa. Vendajes e granadas. Ves, esta é a que quero eu. Conservación de inercia. Ahora vou Despois ir- de unha voltereta, el sprint no consume aguante. Vou ir con armas miñas, esta vez. Eu como as perdí... armero. A ver que podo facer aquí. Vale, non teño para mellorar. Mellorar de arma... Ah, mira, teño unha Crotalo 3 e podo mellorar a Crotalo 4. É unha escopeta. As armas jódense. Como jódense. Pon reparar. Tens que reparalas. As armas ou os escudos? Armas. Il toro, escopeta. Reparar. E si, claro, teñen vida útil tanto escudos como armas. Si, señor. Mira, arpello, por exemplo, teño ya... Ah, sí, vida útil. Non teño, joder, non teño sitio. E claro, entendo que sin reparar vale menos. Sin reparar podes chegar a romper, por exemplo, a min romperon o escudo nesta partida. E non se pode... O se cho rompen, pérdelo. Sí. Claro. O sea, non sei se un escudo roto, claro, perdino como morrín, pero non sei se un escudo roto hai unha maneira de reparalo máis caro ou algo. Vale. Vale, Pois nada, teño que facer unha Ferrox. Vale. Vou inventar e a ver se podo desfacerme de alguna cousa para reciclar. onde están os medicamentos? A ver, munición... Uso rápido, vale.
vades seguir gratis ahora? No, vou levar do meu. A ver, Eu estou facendo armas ahora. listo. Que non teño sitio, me cago en Dios, tío, que venden máis cousas. Java dentro, macho, Java dentro. Pepe, si non chegas a decir nada, cola perfectamente. Pero é que se non entende nin que yo están vacilando non ten gracia. Bueno, pero igual en algún momento repetían alto, sabes? No, eu pensei que era algo de xogo, hostia, decides algo raro así, o sea, Ves? non é que non supere que me estaba desvacilando. Eu Xa, pensaba, pero ese é un... ou é podía ser unha vacile, broma a largo plazo, Pepe. ou é vacile, ou é algo de Xa. xogo, eu eso xa tiña claro. Tampouco morro se é vacile, Xa, pero quería que o dixeras en alto en directo. Cuidado. E díseno. No, dixeche Java dentro, eu creo que é. Java dentro. Ao final Pepe, díseno. pero di o nombre, Java dentro. Pero que cousa é? Tela. Dixeche, e agora todo xunto. Ah. Ai. Bueno, A ver, que me falta para subir isto? Un controlador de avispón necesito, solo un. Cos 35 que matamos ao día. Ui, ao mellor teño algo, queres que cho leve? Non fai falta, que si morremos é liada. E ti xa o tes asegurado. Malo será, matamos 35 cada ronda. Anulo rima. Por Ultrenco. No, está anulado. No! No! Isto leva munición ligera. Hostia, non teño moita munición, cas bromas. E isto leva pesada. eu ao final vou con munición mediana e munición pesada, porque a ligera dá pa PvP. Vale. Teño tela, teño desto. Hiciste Frida. Vou con En los geollos. granadiñas que estas señuelo. Non apetece mirar. Munizione. Gustou vos tan siquiera o PvP? Sí, está A mí chulo. sí. Pero Me justo, cago en Dios, non teño munición pesada. justo me mal facerme amigo dos enemigos, É como para, en plan, todo o malo que son no Rainbow, aquí non o teño. Dame Claro, paz. non te jode Sorpréndeme porque, eso. claro, no Rainbow tes 8000 horas e sabes que podes matalos. Nah, E eu aquí, teño que ir como co non levas armamento tantas horas, gratis. queres facerte amigo dos outros e paz por gloria. Nah, non creo, aínda que leve moitas horas é distinto. Pono de día, que xa me rayou de noite. Vale, pero eso dimo antes de buscar. Acordei Outra cousa. É boa cousa que cando vexades alguén lle dedes a apuntar para que cando xoguemos de noite, de día vaise ver. Pero cando xoguemos de dis que noite de pinguemos. en plan pinguear porque si non non vemos onde hostias están. Claro, que eu, nos últimos combates que cheguei despois, cheguei e via que estaba disparando, pero tiñame que imaginar de onde era. Claro, eu tamén. Eu gastei bastante munición da crótola por disparar pa diante. Tela, Davis, contanos algo. Que fixeches hoxe? Conta, non fixen nada hoxe. Fixen... Nada, verdad? Nada interesante. Cousas na casa. Ten dedo polo cu? No, eso non. No. Hoxe non, hoxe non. Ah, bueno. No. Vamos, ahora todo potente. No, a último PvP xogaste de ben, Ainda matamos xente de carallo. Pasa que despois ali... Para salir había 35 personas. Está chovendo. No, aí había moitísima xente. Hostia, Santiago, calquer día. Encántame o sonidito da chuvia neste puto xogo. De cando pisas mollado. Non só eso, sino que se te metes debaixo de algo que sexa lata, son a chuvia caendo nunha lata, en plan... A chuvia, dependendo dos... Son eu. Ok. Unha torreta.
Baixei aquí, Que lle pasa? Ten frío. Escoitei xente aquí, Pois estou bastante longe, a verdad. Eu estou andando tamén para outro lado, que era moi polute. Vou andar vos. Epa, escoitou un chisme, non sei a quen. A min que me está disparando, tranqui. Estás vendo? Vale, iso. Nada, vame matar. Pero é a xente ou que? Un robot. Hostiche. Vou, Vai tanda David que eu aguanto aquí que puta avispa esta do Uruguai. Xa Ah, está. un dios, que eu abaixo. Entendo que teñen un punto débil, non? Deixa si as hélices esas. Sí, as hélices. Explicamos o primeiro día. Deixa o controlador, David, por Sí. o resto para ti. Eu só quero. As hélices, Vale, as avispas toma. podes lle dar a calquera hélice. Despois están os avispóns que as hélices que están sin reforzar son as dúas de atrás. Sí, bueno, as reforzadas tens que romperlle primeiro os reforzos, pois a hélice, pero sí. Claro, pero a menos que teñas unha pesada non lle vas facer moita mierda. E despois, o bastión e isto, creo que teñen partes amarillas, que son as débiles, e suelen estar na rodilla ou algo así. O E bastión creo que ten detrás. Os esferignios que son o chisme de hierro e tal, solo podes matar en calquer momento se tes munición pesada. Si non tens que esperar a que se abra e verlle a parte blanca por dentro. E aí dispararlle. As pelotas. Xa. Efectivamente. Xa che veu, Estou dicindo, xa che veu haciendo a facer visitas, no? Por que dices eso, Lucas? porque lixeche varias... Hostias, que... Pero... Que pasou? Pero por que ahora? O sea, Non sei. Ah, por aquí. como baixar xe? Joder, aparecimos na outra punta do mapa, tú. Vou baixar por aquí, Pero, Pepe. Cuidado con esa torreta. Pingueo. Efectivamente, esa. Sabes que ten un pouco malo este xogo? O sistema de subidas e baixadas. No, pues a mí me parece bastante chulo. Hai veces que se buguea. Proba a ver si é isto que tens que dar. Sí, sí que é isto. sí, unha das dúas cousas destas que sona. Dalle aí, Tanto- Davis. Sí, esa é seu. Pero hai unha torreta, Pero aí non te Vale. ve, creo, non ten ángulo. Creo. Veche, No. Sí, sí que me ve. a torreta. Sí, está apuntando. Vale, pues nada. Eu non teño balas para aquí, para chimpar eso. Ah, eso sí, ves, Pepe. Por dalle tía ese que eu lle dou... Tirao. Me! Pero non cumpliste descabos aparte. É que teño... Me cago en Dios. É que eu con esta munición non dou. É que eu Pepe, teño munición podes media. Vir Sí, a estou este indo. árbol ou algo. Sí, estou indo hacia ali. Vale, venga, a este árbol. Non, para outro lado, Pepe. Cago en Dios, tío. É que non teño ferro. E ti con esa non lle vas facer unha mierda. Pois mira, xa está, Davis, tranquilo. Bueno, por lo menos queda forzado a medias, cunde. Si as cosas Sí, que sí, sí. forzas quédanse donde estabas. Eso a veces ten bo loot, O que pasa é que tardas moito e generas moito ruido. Pois esta vez non é unha desas. Non sempre que esa é puta. Home, cando empezou a facer ruída cando che veu a torreta. Pero pensei que non tiña ángulo para aí, me cago en Dios. Pois, cando empezou a abrir, foi directo. Está morrendo xente aquí que antes nunca morrera. Joder. Pois a mí me parece bastante currado que son os saltos, movimientos... Ui, eso non. De feito, tuveron que meter un parche, non sei se foi... Hombre, amiga.
Tuveron que meter un parche, non sei se foi a primeira semana de xogo ou algo así, porque había montañas que era imposible escalar. E non había un salto tan grande como para que fora imposible. Pepe está cerca. Estás ben. Vexo vos aí ao fondo. Vale. Isto está... A porta aberta... Disparos... Que é isto? Unha zamarra. Necesitas axuda, Bryce? Estou mirando un pouquiño mentre disparan. Aproveito para abrir a porta. E a ver que pasa. Cuidado, non sei quen ven sin shiftear. Pero están aquí, creo. Esto está encendido. A alarma está apagada, bien. Están aquí. Que facemos? Voulle falar eu, espera. Estánse disparando, non sei se virán friendly, pero bueno. Hello, my friends. Hello. É o que lle guste dicir, Hello. Hi. Vamos facer como que está solo e se lle disparan salimos. Ao toque. Home. Hey. Hello, hello. Hey. Eu vigilo a retaguardia, jefe. David, si corres ese plan vais á mierda. Hello, hello. Hey, my friend. Hello. Que coño Hello. foi eso? Hello. Hey. Está conmigo. Hey. Por que corre detrás del? Hello. É que é normal que lle disparen. No. Don't shoot. Don't shoot. Hello. No. En plan, Dispárame por detrás, puta madre. Un robot, tranquilo. Ah, o robot é o tipo tamén. Cuidado, hai un tipo aí. Ven aquí. Métete, David. Detrás, é que hai un detrás dentro. olvídate. Non shoot, man. Que hijos de puta. Burleta e yunque. Non lle volvo a falar a nadie, En plan, é que non lle coches falache, correndo primeiro detrás. falache. Non che responderon e o tipo iba se fuchía correndo detrás. No, pola espalda. un deles non me disparou. Estaba diante de min e despois apareceu un por Pero é detrás que e esto disparoume. son tres. Claro, Claro. normal. Empezou a correr para diante tú e tú corrixille detrás, igual o tipo asustouse. E a cousa era de dicíndolle, ti ir diante, en plan congelou, e nos ir detrás por si acaso disparaban. Si marchas a correr a tomar polo cu, non che podemos Pero Davis defender. empezou a sprintar como un loco detrás deles. Fallo táctico, hombre, fallo táctico. Esta vez vou ir Onde gratis. está, Aquí está a munición, teño que facer munición pesada porque non teño. Munición de lanzador, se usa para parte de cascos. Moi ben. Vades gratis. Eu sí. Si eu vou gratis porque necesito aínda Vale. ir con cousiñas. Que se conta o chat? Están moi caladiños. É hora de comer, cenar. Comer, cenar. Cuidado, O gafitas de Legoriñas foise? Non sei. E Legoliñas non falou máis. Eu creo que foi por patatas palomitas a ver o cine que estamos dando aquí, a vergüenza. Foise a tomar polo cu o Legoliñas.
Ando con fame, sinto. Pois xa sabes, Carlita. Come. Don't shoot. Que a compre que é máis barata que a facela. Pero despois tens que mellorala. Pero comprar o qué? A que se refiere? Non sei, supoño que as armas. Eu estou no cama que teño frío. Mi irmão, se fai un frío, cuidado, Eu xe non teño. Buah, pois eu hoxe... Eu hoxe non, pero eu fai 2 días... Hostias. Ah, munición. Pá, non é cara facela, Jorn. Eu diría que é cara comprala, non facela, non? Non sei. Despois vou mirar, pero facela... En plan, 10 balas de pesada de... Poden facer 80. Piezas E mira que xa estou gastando cousa. Colle de piezas metálicas que é para reparar as armas, Ahora, Pero, ahora que sabe para que é cada cousa, vai non lo ir dicindo así en alto. Antes era piezas metálicas, dixo unha mierda. É como... Que dixo, muiño que tiraras a lejía ou produtos químicos e esos. Cuidado que a É lejía pa que facer- estropea a roupa, Se a tiras por aí... Ves, petróleo e produto químico. Colle do petróleo que é para facer plástico, Eu necesito para mellorar... Que mesa de traballo para mellorar? Xa non quero cea, viñen de muxir, ducheime e pa cama. Epa, un Que mi Hiltor má a ver se aquí. recupero co dolor. Joder, non teredes munición de escopeta ningún, verdad? No, No, teño munición pesada. Pero bicho este, sí, ten. Se toca de munición de escopeta, avísoche. Munición ligera e célula carga. Nah, vou meter que joder co crotas, bueno. pero collérselo, non? A mí o Sí, crota claro. lo gusta, ¿no? No, crótalo sí, está ben, pero collí un Hiltoro que está moito mellor, pero non teño munición de escopeta. Non ten escopeta. Entón teño aí a arma, pero non podo usala. Xa. Tiñas que... Que é iso? Non. Digo que non teño munición, perdón. Opa. Aí morrimos na última, tío, tiño o controlador da avispón. Eu tamén. Pero non o salvachedes na zona segura? Se iba gratis, que zona segura vou ter? Antes non íbamos gratis, eu non iba gratis. Eu sí, E Pepe eu tampouco. sí. Eu sí. Ah, pensei que non. Na primeira non fun gratis, que é onde perdemos todo. Pero agora estaba facendo, mellorando as armas e facendo munición. Xa non sei que iba a decir, foi un santo 12. Vas moi rápido, Brais, se nós non sprintamos tanto e quedas solo diante. Estou aquí fiteando tranquilo. Vasme decir tú a min de quedar solo diante, que vin o bo de onte. Castro. Tú sabes, Pepa, acordaste da ronda que dixo é que o meu personaje non corre. Sí, que pasa? Meteuse dentro dunha casa, mirou toda a casa sin ser zona de luteo especial nin nada, mentre nosotros estábamos andando pa... A que se abre. Mentre nós estábamos pa diante, meteuse a lutear toda a casa e despois di cabrón, se va a demorar, o personaje non vai tan rápido. Tirao, Davis. Vou, que eu teño a ferro, chicos. Ahora está... Aquí limpio isto. Epa, unha seta. Podedes falar algo polo chat tamén, non? Esta tuilla. Aquí, cousas chulas. Xa non quero cea, viñen de muxir, cheime e pa a cama que mi má a ver se recupero color. Collar de perro. Sí, vino Ole. antes. Eu Pepe. quero extraer. Pero por Marcho, qué? chicos. É valioso, Porque eso. quero puto collar. É pa mellorar o galo. O que lle diche tú antes sin querer de mellorar o galo era Sí. o colar de perro. Pois eu encontrei xa dous, antes e tireino, porque pensei que non valía para nada. Joder. De feito, ese que viches Encántame aí este non cho. o collín, porque dicen, pa quen quero un collar de perro. Pepe, eu pidoche perdón no nome de Davis. Sí.
Porque además usou no onte. Si é que usou sin darse conta e acto seguido dixo: mi non me estou enterando de nada. O collar En de plan perro. Carai. Sí. Si, Como se usa eso? millorando, entrenando ao galo. Encántame este pavo. É que non me entero de nada neste xogo, tío. Pero entonces vai temar despacio, lee. En Eso plan non vai. de... Eso non en vai de que- na forma de ser Davis. Estos. Alguén leva munición ligera? Hai aquí se queredes. Eu No, levo. eu levo pesada. Pero, onde están? Tú levas? Mira aquí. Hai bastante munición ligera. El collar de la dama y el vagabundo. Ir son os pais. Ler son... Ler son os pais. Ah, vale. Quedou bastante ben. Aquí, ali, Davis, ali. Vale. No, aí non. É que hostia podo tirar aquí. Vale, tiro a aleación. Fabrico vendas. Vender Val. Cartas. Para que a vender Val? A Venderba, que é eso? Venda Herbal. Ah, curache Pois máis é unha rápido e venda máis que cubra cantidad. máis rápido. Sí, porque curache 3,5 de vida. Que é isto? Globo de nieve precioso. Eu marcho, chavales. Ala, que Que borde. iso? Non sei, é unha cousa para vender. Quincallada se chama aquí. A min cun día me ir mirar o da escaleira, tío. Que aí sempre evoluto. A min cúndeme Eso creo que é marchar. por abaixo. Por onde subimos? Vámonos, se quere Pepe marchar, marchamos, veña. Non, podo marchar eu. Eu, que irades, eu tampouco levo tanta cousa. Eu si, eu é que xa levo o inventario cheo Va, e moitas marchamos, cousas son para marchamos. vender. Davis! Tranqui. Me gusta baixar así. Hasta que morres un día. Non, Si, coño. hasta que un día de... Non coño, quédate con estas palabras, Pepe. Que? Ah, bueno. Non coño. Pero ainda quedan moitos minutos para que se abran as escotillas. Podemos ir arriba primeiro, Xa, pero Pepe quere evitar morrer. Eu a Vale, vale, entendo, vou. pero si queres vamos tú e máis eu. Non, non, vamos con Pepe, que se hai xente ali non podemos axudar. Podes ir por aquí, Pepe, que nunca está a flor. Sí, sí, pero viña o... Ah, avispa. vale. Pensei que o facías pola costa. No. Davis un día vai facer mira Brais sin pernas. Oh, visita un campo... Ah... Caixa de campo. Que teño que entregar aquí? Ah, me cago en O Dios. chisme do Davis. Sí o sí. Mira, esa misión fixo antes Davis que a ti, Que é isto? Higo chumbo, isto necesito. Que tiro para fora? Tiro este para fora. Este higo chumbo. Vou ir chamando a merda esa, vale? O sea, que os higos chumbos das os cactus Vou eu. estos. Ok. Está moiño no chat, no, verdad? No, creo que no. Vale, chamei ao chirimbola. Bueno, eu creo que os dan os cactus estos. Ese non Cuidado, o sei. Brais, que non sei se tes un bichiño de encima. Ah, no, está no quinto carallo, perdón. Está a 200. Sí, está longe. Ese que ven xa está máis cerca, ves? Non o vexo. Aquí. Joder, non podo apuntar, que puto árbol aí. E má, como mire para baixo, veme. Lance chumo. Salveche, como? Non está mirando para baixo. Vámonos. Chamo. Si, vai a dar. Eu xa estou dentro. Eu cheguei agora. Gracias, Brais. Nada. Os que saben do xogo non andan presentes, di Anita. Na, era para preguntarlle dos higos chumbos esos que necesito para subir non sei que movida. Ah, o galo. Efectivamente o galo.
Moita encuesta hoxe, A mí normalmente sempre preguntaban, agora fai moito que non me preguntan. O que? Ai, verdad, Muiño andaba con fiebre, xa non me acordaba, pobriño. Sí. E as encuestas, Pepe. Yes? Our scouts have. A vez a vender todo. Eu son dos que penso que as misiones nos videoxogos, tío, tíñense que poñer automáticamente e non andar aceptando e recollendo, tío. Xa, pero eso non che dá información de si completache unhas misións. Para a xente que anda pendiente deso. Pero podes ter un apartado que sea de notificaciones nas que vexas todas as que conseguiches. David, a ti obligan a ir ao sitio, non sabes de que van as cousas. Imagínate que che puxaran automáticas, meu. Perdido polo mundo. Só de moi mal. Baby, xa diría que misións, eu non sei, como non me salta nada. A ver, vou ver o puto jalo este de merda. Eso é posible non ser. Entrenar. Paquete de explorador, paquete de caos. Fame falta 3 limones e 3 albaricoques. Si eso está en Ciudad Enterrada. Hai árboles cos que podes interactuar e van soltando eso. Se pode reciclar. Se pode reciclar. Ampliar, cóstame 40.000 monedas, tío, non teño. A min ampliar xa me costa, xa non quero ni mirar, a verdad. Xa ni me sale. A min tamén me costa 40.000. Que sinceramente, se me puxera a vender, seguramente tería pasta. Pero... Mira, teño un Il Toro que son 5.000. Ah, pero que mentirosos son, de si teño cousas por vender. A ver, canto costa isto por vender? Donde canjeo as É semillas? verdade, eu trouxe un Il Toro. En que comerciante canjeo as semillas? Celeste. Na primeira, creo, Celeste, sí. Hey again. Vale. Todo eso podes comprarlo con semillas. Sí, pero non teño nivel para... Vale. Para o Pero tocho. as semillas consíguense moi rápido. Vou nas vender que teño 99. Bueno, Eu teño 125. Eu teño 7 stacks. Anulo rima. É que mira, 9.900 semillas, tío. Dólares ou o que sea, é o que costan. Eu teño 400 semillas, exactamente. Cada semilla son 1000. É unha animalada. No, son 100, perdón. Eu non os vou a gastar así porque sí. Pero eso renovase cada semana, cada día, perdón. O que vin que recomendaban era ir comprando cada día as épicas. Claro, o que pasa é que eu creo que ainda non podo comprar nada. No. Eso xa non sabía que Nivel tiñades 20. o chisme de nivel, sí. Claro, necesito un nivel 20 para comprar as épicas. Módulos de éxodo, que de esos teño un. Piezas de armas complejas. A ver, aquí para comprar, que sei. Petróleo, imán... Hostia. Salud. Ai, Salud. gracias. Teño Para set. controlador da avispa. Eu teño que 7. matar avispas a dolor. Teño 7 Componentes controladores. mecánicos. Eu teño que matar un avispón. Que foi Vale, por pois falta de eu dinero. estou listo. Vou ir a gratis. E eu, por que teño tanto isto? Ah, vou mirar o ouro dos comerciantes, se é máis... Se máis que... Que dis, socio? 10 de munición pesada son 900 moneditas. Non creo que compense. Hostia, o que sí que podo comprar é un yunque. Vou mexar, veñora. Vale. Deixei no inventario unha bala ligera. Unha sola. Aí. Joder, chaval. Puta munición dos huevos. Non creo que compense comprar a munición. A mí, eu que escoitara que está bastante cara comprando, pero... Me cago, 900 un pack. Sí, E sí, para sí, facelos... Para facer taller... Era no armero... No.
Mira, 3 pezas metálicas e 2 produtos químicos... No, aquí está. Sí, 3 pezas metálicas e 2 produtos químicos, 10 balas. Non compensa comprar nin pa Dios. Para nada. Eu sigo aquí facendo Ah, e vendas Davis como... tiña a misión de ir a Ciudad Enterrada, creo. A ver, chat, que decides? Compráchedes polo Black Friday. Estou, señores. Que comprei por o Black Davis, Friday. efectivamente. Eu comprei unha máscara para soldar. Aí vai, a ver, a ver, a ver. Pepe sabe a todo isto. Non sei se está vendo o stream xa o sabe. Mira, se ves os... Abre o stream, Pepe. Estou mirando o stream. Ah, o dan... Claro, non quero dicir nada. Porque a min enseñáchenme unha foto dunha cousa. A Switch. Vale, sí, entonces sí. Ah, vale, vale. A Switch 2. É que houve un directo, Pepe, no que o título do directo era Teño unha sorpresa para vos. E a cada persona que decía hola no chat, cada persona que aparecía no chat decía mirade, mirade o que teño. E enseñaba a caixa. E estuvo así, pois, as 2 horas de stream. Jesús. A min envioume unha foto. A min tamén, a min tamén. Desnudo. Pois eu comprei unha máscara para soldar, un taladro... Ahora, cando vayas ao barco... Acabo de cargarme o mapa de Davis, estaba xa na casa de frente correndo. Cando vayas ao barco, Pepe, xa cobras ou... No primeiro mes non, eu creo que no segundo sí. Vamos. Ai, está super empezada esta partida, Hostia, 17 minutos. Queredes extraer e buscamos outra? Tanto Non, hai que mirar algo. Eu collín esta mapa, Davis, porque é onde están os limóns aí no medio. Tens que buscar árboles. Gracias, Anita. É por aquí. Mira, eólicos, chaval. Hai robots... Eu vou ir mirando. Hai robos matando xente polo xogo abaixo, pero... Como? xogo abaixo va. Polo xogo abaixo. Que dis? Un xogador de pé. Quixen decir, hai robots... Hai robots matando xente Ai. polo xogo adiante, pero preocúpanse nas energías renovables. Buah, merda, teño un caldeiro destes. Esa son a torreta. Se pode facer caldo. Eu non corro tanto. Ríete, Pepe, que si non para. Non corro tanto como a ti, Bryce. Vas solo diante na cota da Virgen. Bueno, a ver. Si estades tan atrás tamén é porque estades looteando aí atrás. No, eu non estou looteando, eu estaba dispara, correndo para outro dispara lado. outra persona. Quen dispara así, meu? A torreta, creo. Ou o bastión. Me cago en Dios. Que serían peores noticias aí. Dispara como se houvese comido un plato de fabada. Joder, pobre do que este con Davis, cando unha fabada. Non me suele afectar así. Vale, non unha torreta, unha biblioteca. A ver. Tingue ben, hostia. Un bastión, efectivamente. Tiña pinta, sí. Vamos a bordear por aquí, entramoslle por detrás. Vinde. Hai xente dentro e se está disparando a xente. Claro, e cando matemos esa xente, este é o bastión diante, que crees que vai pasar aí? Dinlle un. E vou cun calde... Dinlle un. Espero que non chamas a atención, bicho. Vou. Ni mal, desde aquí non podo darlle a nadie. Teño un delator encima. Están ali, en 97. Vírome, Vanse para fora, creo. Si, vanse, Merda, fillo de puta. Un tirao. Claro, pero ahora o bastión ven a por min, como Xilberto. Pero entra, o sea, fora.
Tedes o que está tirado aí na boca do metro, por se o queredes. Pero está o bastión, ¿no? Sí, pero eu estou buscando os seus compañeros que creo que saltaron aquí abaixo. Vides comigo, ao metro. Estou contigo Os detrás. compañeiros eu vinos arriba, Pero que vai. Eu baixo para baixo, aviseguimos. É que Home. están aquí. Eu- Se baixas para arriba, mareaste. Está aquí. Baixo. Tomoume! Tirao. Bueno, Pepe. Eu teño un fierro deses, Vale, Davis, tú o teu. Eu tranquilo. Poderme recuperar, non? Fuxe tú, Pepe, eso. Estou eu aí. A ver. Non me deixaches matalo. Sí, diño un tiro na cabeza, pero ainda acabaches de matar ti. Unha ferro 4 me sirve. Sexto. Oh, un acrótalún. Vou ver o de arriba, vale? Vale. Vai, onde queiras. Digo, ya hai xente abaixo. E Davis, teño unha fierro aquí. E despois digo, se eu vou sempre con vos. Davis, estás ben? Estou disparando o Grotal ese, ou como se chame. Hostia, moi Está botando... Está botando fume negro, meu. Ten que morrer rápido. Vale, vale. Nadie ten aquí unha ferro. Teño eu. Ti tes unha, vale. Bueno, aí es entonces. Donde lle dou? Dalle nas mesas que cando este mal amarillo. Ah, moi ben. O máis jodido de darlle, Efectivamente. Eu estou-me curando, porque senón... Ti lle unha granada ou algo? Non sei se teño, espera. Non teño granadas que fagan daño. Eu estou-me curando e vou. No, para unha verja, tío. Hostia, chavales, detrás ven un coitero. Mi má, vámonos. No, non nos viu, non nos viu. Davis. Non nos Espera, viu. espera. Sí, pero deixa que marche. É por seguir. Que hai liada aquí. Tranqui, tranqui. Está todo controlado. Vale, eu estou aí co agro. Curo, men. Hostia, que non teño munición deste. Está tirado. Estame disparando a mí. Ah, estás tú aí, coño. Sí, estou aí. Estás ben? Sí, estou coberto, non me dá tiro. Pero... Porque además eu non teño para facer llegar. Voy a rotar. Rotar. Disparadille por detrás, que está apuntándome a mí. No, estaba apuntando a mí. No, a mí. Está botando lume, ten que morrer. É que solo que falta a perna. Ahí está. Vamos. Bastión estoupado, chico. Grande, rapaces. Ou non?
Tiñame que matar. Tiñame que matar a min. Sí. Aquí anda. Oh, esto necesito. Moi bo, rapaces. É o primeiro bastión que mato. Eu quería lootear o tipo que estaba morto por aquí. Luteo bastión, Davis, que é moi Luteo. difícil de matar. Estaba looteando Pepe, hombre. Pero ten 30 sitios Pero para ten, lootear. ten unha morea de partes. Que non vos vexo de lato, se vos veo avisado. Ah, desaparecen as partes que looteas. Sí, es que si non me obliga. Célula de bastión. A ver. Que puedo Sí. tirar. Soltar. Oh, munición mediana. Va. Levo demasiado peso. Si eu diría distraer, Home, sí, claro. Eu despois desto, pa fuera. No refrigerante vou a desguazalo para petróleo. Entendo que as cousas que recolles, que sonan como se hubes escollido un tesoro, son boas. Claro, a célula de bastión, por exemplo. Teño dúas desas. Xa está. Tío, xa os registraste. Eu non. Pensei que aquela bola era unha persona. Cagueime vivo, Vámonos. Por abaixo, non? Veña. Vamos. De Non feito, sei se é está aquí aberto abaixo. esta. Cerrouse. Meca, xa o sabía eu. Marca outro, Brais. Déixame curarme. Solo queda esta, Tedes para curarme? Teño, creo. Nope. Ai, eu vou Toma. facer un... Eu fixeme un Toma, Davis. escudo. Non teño nin pa escudo, Vouche facer eu un. Se podes. Matamos, Dios, tiñámoslo aquí xa e agora temos que recorrer todo o mapa. pero matamos un Cruzade para que bastión. non haxa nade. Xa, é como nos maten, nos valeu de nada. Eu vou cargadísimo, ainda tempo. Eu como me fun desfacendo de cousas, en Tiñes plan que facer reciclando. outro deses, Davis, de coller arc. Non sei. Ahora mismo, non. Ahora mismo teño que marchar. Fíjate nos... Mira, este é un limonero ou non? Xa non sei. Non. Fíjate nos árboles, que hai algúns que teñen o chisma amarillo e tal, e valeche pa misión, pero bueno, se queres marchar, ahora marchamos. Si, no, ahora marchamos, eso na outra partida. Ao final, nos 17 minutos desta partida, fixemos máis que noutras de media hora. A ver, porque tuvamos a suerte de que encontramos o bastión, xa nos estábamos pegando cos outros. Xa estaba tocado cando Sí, pero encontramos. saliu nos ben Claro. todo. Matamos os outros, matamos o bastión. A verdade Bueno, é que o bastión... os outros matámonos Pepe e eu, perdona, que tú estabas arriba co fierro. Certo. Dixen, xa hai dous abaixo. Seguro, eu vinos arriba, creo que sí, Davis. Eso é verdade. Estámonos pegando e di, encontrei aquí un fierro arriba. Cuidado, Pepe, que non sei que nos veo. É co escoito para non sei onde hostia está. Arriba, nosa. Sigue pa diante. Joder, vou tan pesado que non me dá. Por aquí baixas ou non, Pepe? Sabes? Non sei. Está aberto por aquí, Pepe, ven. Por aquí, Davis, se podes. Vale. Hai xente, quero, cuidado. Voulle falar. Si, tú fala nunha entrega. Hello, hello, Ten luz a chisma, non, verdad? hello. Non hai nadie. Vale, ya. Ai, era Veo araña, que non sei onde está. Hai araña. Chamache de so... Si, chamou Davis. Eses tiros? Non foi Pepe. Robots... Do outro No, lado, robots- do outro lado Está tamén tranquilo. tamén se pode chegar, Sí. Aquí hai unhas escaleiras. Os robots poden entrar no tren? Sí, creo que... O sea, creo que sí, pero por... Eres tú, Pepe, sí. Vamos, anda. Get arc on screen. 5 minutes left. Go find a way home.
Buena, chavales, buena. É o único que Davis fixo hai foi dúas pillar par- agro. Davis hai 2 partidas, non volvo a falar con nadie. Davis esta partida. Volle falar. Hola, hola. Esperade, falo eu. Hi! Eu a verdade que neste xogo non son moito pa... Non son de socializar. Eu cando vou solo, sí, pero en grupo, por experiencia, creo que hai menos xente que sexa friendly. Cando vas solo, sí que hai partidas nas que ningún se dispara entre eles. É que eu cando fun solo, as 2 partidas que Vou- xoguei non encontrei a ninguén. Vou facer un raid, señores. Veño ora. Vale. Chao, chat! David xoga como se fora o jabo. Veña, vamos facer un raid, que xa é tardiña. A ver quen está conectado. A ver quen está conectado. Este mismo. Vos poñer aí, pasadevos a saludar. Paso vos o Discord tamén. Discord, para que non este. Right. Nada, falamos para... Mañá non sei se podrei, pero falamos, vale? Pasadevos a eso, a saludar da miña parte. E aviso vos polo Discord. Un saludo. I've been tapo rappers 때문에 우야 우야 이제 나 18 근데 벌써 입에만 우야 우야 I'm on the track fill out your body I need some wine and a bit for the marbling I don't go back so I guess a Bugatti You know what I do you're the yard's a party 우야 실이 아닌데 나는 한국에서 몇 샷 우야 노래하다 쉽게 가보쳤어 지금 몇 샷 우야 재미없어 전부 다 꺼져 이게 몇 샷 우야 우야 Yeah, I go fast in the road, can't touch my mom. 난 무대 위에 서 켜 chains on my mom.